Presidente, bo día a todos e a todos. Traemos hoxe aquí a este pleno o ditame elaborado pola Comisión Primeira sobre o proxecto de lei que se modifica a Lei 4/2007 do 20 de abril de Coordinación de Policías Locais. Sabemos que debemos adoptar medidas urgentes, sobre todo pola necesidade de procesos selectivos, non? De convocar ditos procesos para cubrir vacantes e precisa, non? Dunha urgente revisión da actual lei, onde se deben incorporar os avances e actualización da propia lei para permitir unha mellor resposta ás problemáticas dos corpos de policía local de Galiza. Nestas incorporacións de obrigada modificación, como por exemplo o Estatuto do Empregado Público, onde debemos incluir a normativa de coordinación de policías locais a súa parte xeral, non? A adaptación de algúns artigos desta lei básica de ámbito estatal. E tamén a entrada en vigor da Lei 4/2010 do 20 de maio do réxime disciplinario de Corpo Nacional de Policía, onde se introducen cuestións de obrigada referencia que provocan un cambio no articulado dentro do título 7º da Lei 4/2007, que nos afecta as faltas e a súa tipoloxía, non? A enumeración das sancións e a prescripción de ambas. E tamén debemos incluir, por último, a sentenza do Tribunal de Justicia da Unión Europea do ano 2014 ao considerar discriminatorio a idade onde se establece un límite para o propio acceso aos procesos de selección do personal dos corpos de policía local de Galiza. Si, é certo que se presentaron 96 emendas, das que 37 pertencen ao grupo mixto, 40 saíron adiante, e do noso grupo se aceptou unha emenda que é o número 10, que era de sustitución ao artigo 65.1, onde se indicaba referente á segunda actividade, non? Cando o personal de funcionario da policía local tivera diminuídas as súas actitudes. E se transaccionaron do noso grupo as emendas número 2, 4, 5 e 37, que eran referentes un pouco ao feito, non, de garantir unha formación continua e práctica nos concellos para proceder mancomunadamente a unha galería de tiro. Por exemplo, isto era a nosa emenda número 2 referente ao artigo número 7. Ou o feito na emenda número 4 sobre o coñecemento da lingua galega, que quedou tamén transaccionada. E a emenda número 5, tamén referente pois, ás probas de acceso con respecto ao coñecemento da lingua galega. O número 37, que tamén foi transaccionada e incluída nunha disposición adicional segunda bis, con emendas tamén presentadas do PSOE e de AGE. Por outro lado, entendemos que sí se deron pasos importantes, non, na propia ponencia para a modificación desta lei, mas entendemos e consideramos que quedou camiño por andar. A revisión do modelo de policía que temos que debe garantir a cobertura para todo o territorio galego e deben desenvolver o seu cometido nas mellores condicións posibles. E chegamos a este pleno e non sabemos se todavía queda unha pequena marxe de maniobra, non, por todo o exposto, se podemos repensar. Nos, xa na Comisión Primeira, no informe de ponencia, comentamos que íbamos a manter todas as emendas presentadas. E volvo a facer fincapé na emenda número 1, que era sobre o artigo 9, onde se falaba uniformidade, onde entendemos que todas as persoas membros da Policía Local deben dispoñer das EPIs pertinentes para a prevención de riscos laborais. Se nos comentou que se rexeitaba porque aparecía recollida no Decreto 60/2010 do 8 de abril, polo que se desenvolve a Lei 4/2007 de Coordinación de Policías Locais en materia de uniformidade, acreditación e medios técnicos. No artigo 23 e medios de dotación colectiva, apartado 2, indica medios que irán nos coches policiais que presten habitualmente servizos operativos entre os que aparece o chaleco antibalas. Mais aparece así sen máis, sin especificar nada. Os chalecos antibalas deben ser individuais, chalecos femininos e chalecos masculinos. Son chalecos antibalas, antipunzóns, anticoitelos e antitraumas. E daban neste decreto o prazo de 2 anos para garantir a entrada en vigor do decreto, mas a realidade a día de hoxe pois non se corresponde. Non? Non hai para nada chalecos individuais. Tamén se dá a circunstancia que as e os axentes que leven asociados ao seu vehículo patrulla un par de chalecos antibalas para ser empregados polas rotacións ao longo da xornada que empreguen ese vehículo, co problema de que a tallaxe tamén personalizada pode non dar cobertura desexada policía que os emprega.
E o problema dos chalecos antibala é unha queixa non só de Galiza, senón do resto do Estado. Incluso en moitos concellos, onde pode haber un centenar de policías locais, só hai unha dotación incluso menor a 10. E tamén non para nada garanta a seguridade, tamén por tema de cuestións de higiene, e incluso as mulleres o non ter un chaleco adaptado a súa anatomía, pois pode causar incluso algún tipo de feridas, como aconteceu en algún punto do Estado que incluso foran apercibidas por negarse a usalos. Entón, entendemos que a prestación do servizo en condicións axeitadas, non? Con todos os médicos, medios técnicos e operativos precisos para o cumplimento das propias funcións. E seguimos co recorte, non, de material, onde incluso en algúns concellos sobre unha veintena, non, de policías, pois incluso só un podía dispoñer de arma, porque, bueno, isto xustificaba a disposición de arma, que tens que dispoñer dun armeiro, dunha galería de tiro, etcétera. Ou tamén a emenda número 3, donde coidamos que é importante, sobre todo nas probas de acceso, non, aos corpos de policía local, que poidan incluir diferentes probas, e facíamos fincapé que todas as persoas que se presenten teñen que reunir unhas características axeitadas para o bon funcionamento, non, para a disposición que teñen no exercicio da súa actividade para a cidadanía. Ou tamén a emenda número 6, donde si consideramos importante a representación sindical do Concello, sobre todo ahora, bueno, de todas as propostas, a formación, pois, o tipo de os horarios, as quendas de traballo. O a número 7, onde, sobre o artigo 55, onde fala do embarazo das funcionarias dos corpos de policía local ou das funcionarias policías dos concellos que non teñan constituído o corpo de policía local, serálles de aplicación o que dispón a Lei 31/1995 de 8 de novembro de prevención de riscos laborais en materia de protección de maternidade. Aquí se recolle non a avaliación dos riscos das traballadoras en situación de embarazo ou parto recente e axentes, procedimentos ou condicións de traballo que poidan influir negativamente na saúde das propias traballadoras ou feito de calquera actividade. E non nos vale só que pasen a unha segunda actividade, porque tamén se debe contemplar o dereito a ausentarse do traballo, o dereito a remuneración para a realización dos exames prenatais e técnicas de preparación ao parto, non? Justificando a estación dentro da xornada laboral. Tamén a emenda número 8, non, artigo 55, que tampouco se tivo en conta, non, sobre establecemento da xornada laboral, horarios, descansos e o resto de condicións, serían obxecto de negociación con representantes sindicais nos termos previstos pola legislación vixente. Existen grandes problemas en concellos, sobre todo en cidades, con este tipo, non? Sobre todo para ahora mismo, cando se aprobe esta lei, non, para cobertura de urxente de vacantes, o calendario laboral, elaboración de relación de postos de traballo, etcétera. Ou incluso a emenda número 9 sobre o artigo 64, o informe médico da ou do profesional facultativo do Sergas correspondente. Entendemos que é importante, dependendo, xa independentemente de que esa persoa teña un médico do Sergas ou non, que se debe buscar unha persoa neutral ou máis oficial ou máis transparente para elaborar o informe médico. Tamén a emenda número 35 de disposición adicional única, non? Sobre os servizos de policía local mancomunados, onde as e os axentes de policía local de Galiza recibirán obligatoriamente formación en igualdade de xénero e prevención da loita contra a mesma. Ademais, todos os corpos de policía local existirá un grupo de axentes con avaliación positiva en formación e sensibilización específica en igualdade de xénero e violencia de xénero, que atenderá as demandas xeradas en relación á protección, non, das vítimas durante as 24 horas do día, todos os días do ano. E deben, poden os concellos, non, proceder a suscribir un acordo de colaboración de xeito que permita prestar un servicio mancomunado, que garanta a mellor protección das vítimas e, sobre todo, unha formación bastante homoxénea. Isto se aparecía recollido, non, na Lei 11/2007 do 27 de xullo, que era a Lei Galega de Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Aquí si hai un criterio un pouco dispar, sabemos que si se fai formación, pero que non chega a toda a policía local. Despois tamén hai uns concellos que están máis interesados ou non na formación. Entón, creemos que se debe homoxeneizar e ofrecer o mesmo tipo de formación. Non? Todos os axentes deben ter e teñen o dereito a ter a mesma formación, non, en todo o territorio galego.
ou tamén a emenda número 36 de disposición transitaria única bis sobre a revisión de oficio de sancións. E, bueno, vou deixar ahora para o final os comentarios sobre o réxime disciplinario. Así que fomos o grupo parlamentario que presentamos a maioría das emendas sobre este réxime. Parece ser que non temos máis maniobra, que estamos atados. Sabemos que o pilar básico e xurídico, non, da Policía Nacional, Instituto Armado e Naturaleza Civil, máis debe ser un réxime disciplinario adaptado á realidade do noso tempo, onde existen eivas e parece que non podemos contemplar melloras, non? Eu creo que é necesario cuestionar todas as cousas para intentar mellorarlas, non? E non acatalas tal cual. Limitar o exercicio dos dereitos da cidadanía e castigar as condutas dos que velan pola nosa seguridade, ao mesmo tempo os únicos investidos coa potestade do uso lexítimo da violencia, non é tarefa doada. A referida norma está pensada para un corpo cunha estrutura organizativa e funcións diferentes á da policía local. Non só sería aceitado, senón preciso que os corpos de policía local tiveran un réxime adaptado á súa propia organización e funcións. No propio réxime disciplinario sobre as emendas que presentamos, bueno, destacar, por exemplo, o artigo 79 sobre o que facíamos unha emenda de sustitución a violación do segredo profesional e a falta do debido sixilo respecto aos asuntos que coñezan por razón do seu cargo, sempre que se perxudique o desenvolvemento non da propia labor policial, que cause prexuicio á administración, ás persoas detidas ou investigadas en calquera ou outra afectada pola investigación policial ou que se utilice dito coñecemento en proveito da propia persoa funcionaria, que aquí tamén coincidimos con outro grupo parlamentario, neste caso co BNG, non? E tamén a emenda número 16 sobre acoso sexual e o acoso laboral, que parece moito máis especificado na emenda que presentamos, ou a emenda número 17 sobre a non prestación de auxilio, que é unha falta, bueno, consideramos bastante grave, ou incluso que non se contempla en ningún dos artigos presentados ao réxime disciplinario, pois, como se sancionarían a reincidencia de varias faltas. Ou a emenda 19, que temos unhas cantas sobre a exhibición de armas sen causa que o xustifique, non? Así como utilizalas en acto de servicio ou fora dele, infrinxindo as normas que regulen o seu emprego ou na 20 sobre o extravío ou a perda e sustracción por negligencia, non, do propio xente policía local, non, da propia arma. E en Galiza, desgraciadamente, temos varios casos, non, nos corpos de Policía Nacional ou distintos dentro do apartado de faltas graves. Pois a falta incluso de rendemento reiterado, non? Unha persoa que desenvolve o traballo policía local pois ten que ter unha concienciación do traballo que está desenvolvendo e unha gran responsabilidade. O que volvemos a incidir incluso no número de faltas ou a revisión das mesmas co cambio de normativa. Incluso na última das diferentes presentadas, no artigo 85, o prazo de prescripción das sancións que comenzaría a contar a partir do día seguinte aquel no que se adquiran con firmazas. Nada máis. Moitas grazas. Gracias, señora Fernández, polo Grupo Parlamentario.